No pleno do Parlamento de Galicia, Feijó avanzou a compra de 2,7 millóns de test de antísenos máis. En cambio, Ana Pontón sinalou que a Lei de Saúde Pública só contempla vigilancia e castigo. Gonzalo Caballero criticou que a xunta dedique no 2021 menos fondos ás políticas de igualdade dos que había en 2009. O Día Internacional para a Eliminación de Violencia contra a Muller que se conmemora este 25 de novembro, celebrouse no Parlamento Galego cunha importante discusión política, a que mantivo o secretario xeral do PSOE co presidente da Xunta a conta das medidas dirixidas a protexer as vítimas de malos tratos. Que en Galicia siguen existindo 136 concellos que non teñen un centro de información a muller. Dícenme que cando vostede chegou á Xunta de Galicia había 76 CIM, e unha década despois hai 82. Son estes datos correctos, señor Feijó? Fixo vostede durante unha década menos dunha decena de novos teams e ten moitas bisbarras e 136 concellos sen ese acceso? Cantos centros de información a muller van poñer vostede en funcionamento cos novos orzamentos para o 2021 e queremos pedirlle que neses orzamentos aposten pola igualdade. Por que hoxe os orzamentos que presenta a Xunta de Galicia adican a igualdade, menos cuantía que os orzamentos do 2009 cando vostede chegou á fronte da Xunta de Galicia. Gonzalo Caballero comezou criticando que a Xunta dedique no 2021 menos fondos ás políticas de igualdade dos que había no 2009. Esta afirmación foi negada con rotundidade por Núñez Feijó, non sen antes de tachar ao dirixente socialista de caer no mesmo negacionismo que practica Vox. E hai dous tipos de negacionismo os que negan a violencia de xénero por sistema e os que negan que haxa outros partidos máis que o seu tomando medidas por iso, señoría, non se aponte vostedes o negacionismo nin a apropiación das políticas de violencia de xénero todos xuntos avanzaremos máis e todos xuntos serviremos mellor a esta causa máis nada, moitas gracias presidente. Por outra banda, o presidente da Xunta avanzou a compra de 2,7 millóns de tests de antixenos máis que se sumarán aos 300.000 se anunciados e totalizan os 3 millóns aos que aludiu o mandatario autonómico. En cambio, por outra banda, a líder nacionalista censurou que a proposta legislativa non incorpora medidas máis a lo de sancións e acusou a Feijó de tratar aos galegos como a sospeitosos no canto de reconhecer o seu esforzo na pandemia. Señor Feijó, vostede cando rectifica acerta, por iso lle pedimos que retire esa chapuza xurídica de reforma da Lei de Saúde e que se poña a traballar para non repetir por terceira vez os mismos erros nesta pandemia. O obxectivo non pode reducirse a salvar o Nadal, o obxectivo é conter a terceira onda do virus mentres non chega a vacina o conxunto da poboación. Por iso desde o BNG volvemos a ofrecer colaboración con propostas moi concretas. A primeira hai que reforzar a sanidade pública, empezando por a atención primaria, que hoxe sigue tendo nos seus orzamentos para o ano 2021 100 millóns de euros menos que fai 12 anos. É imposible que así se lle poda dar resposta a unha pandemia. Na súa réplica, Feijó pediu un pouco de respeto polos epidemiólogos e suxeriu que pontón critica o proxecto de lei só porque parte do PP e puxo en dúbida que se poida facer máis o ridículo despois de que o bloque nacionalista galego puxese tamén sobre a mesa o confinamento xeneralizado. Ao tempo, lembrou que os orzamentos da Xunta para 2020 reservan 4.600 millóns para a sanidade pública, sendo os máis ambiciosos da historia da comunidade para este ámbito e defendeu a norma. E agora ven vostede aquí dicindo que temos unha lei que sanciona as persoas que incumplen. Entón, vostedes, cun confinamento xeneralizado, que é o que pretendían? Que haxe un confinamento e que a xente poda incumplir o confinamento? Que a xente que ten unha PCR positiva e, polo tanto, ten o virus, que poda sair da casa e contagiar a quen lle pete? Esas son as propostas nacionalistas, señora Pontón. En que quedamos? Ten vostede algunha proposta seria para falar da pandemia. Simplemente opoñerse... O goberno, e se pon o goberno simplemente porque é do Partido Popular de Galicia. Pero señora Pontón, un pouco de respeto polos epidemiólogos, polos microbiólogos, polo comité clínico, un pouco de respeto pola saúde pública do país.